detrás de conta xa cun novo espazo adicado aos amantes da natureza. Trátase do conxunto etnográfico da aldea do Vilar, un proxecto ambicioso froito da colaboración de todas as administracións e que partiu grazas á xenerosidade dunha familia que cedeu os inmobles de xeito gratuito. É preciso pois, eh, facer tamén eh, estas inversións de rehabilitación para que o noso patrimonio se manteña e para que o rural pois, continue a seguir eh, vivo. A aldea do Vilar está composta por varios edificios rehabilitados nos que, ademais dun albergue con capacidade para 54 visitantes, inclúe un centro da prehistoria, un espazo adicado á prehistoria local e aspectos da flora, fauna e xeoloxía da contorna, como a cova do rei Centolo, O complexo tamén incorporará en breve un centro de recepción de bicicletas de montaña, BTT. Está ademais en dúas rutas, dentro dunha ruta arqueolóxica de 50 km, de case 50 km e dentro dunha ruta de senderismo da ruta da auga. En definitiva, é eh, un cruce de camiños de, de natureza e de, e de patrimonio con todos os servicios necesarios, empregando ademais enerxía limpa para poder disfrutar e descansar. E apenas a 10 minutos de distancia do centro de Mondoñedo.